Segunda derrota consecutiva da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que cae agora ao terceiro lugar. O filial das Celtas superou as boirenses por un 1-2 nun encontro que comezaron dominando as locais. O fútbol non está a sorrir a Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. O equipo dirixido por Miguel Ángel Ramos ven de sumar a súa segunda derrota seguida na primeira división feminina Arzúa Ulloa, nesta ocasión ante as Celtas B, tropezo que afasta as boirenses do segundo posto, ocupado agora por as celestes, xa que pecharon a xornada no terceiro lugar. Vista Alegre acolleu este encontro de altura entre dous aspirantes ao título, dos equipos máis en forma da competición, e iso veuse sobre o verde. O filial das Celtas fixose co control do esférico nos primeiros compases do choque, mentres que as locais amosaban un alto nivel defensivo e xeraban perigo á contra. A porteira visitante atallou varias ocasións das Barbanzás, pero no minuto 30 nada puido facer para deter o remate de Barregueira, que se converteu nun 1-0. Consumíanse os primeiros 45 minutos cando as visitantes igualaron o marcador, cun tanto no engadido, 1-1 que lucía o electrónico ao descanso. Na segunda metade sufriron as boirenses e o dominio visitante transformouse en gol no minuto 76, tanto co que as celtas daban ya volta ao marcador. O Escola de Fútbol Municipal de Boiro non deixou de loitar e de buscar o empate e a punto estivo de chegar no 95, pero esta vez Antía errou no man a man coa meta viguesa. 1-2 final, dura derrota das boirenses que pechan a 25ª xornada no terceiro lugar da primeira división feminina Arzúa Ulloa. Esta fin de semana terán unha nova ocasión de resarcirse e volver á senda do triunfo. O domingo desplazanse ata o municipal de Rebordelo para medirse o Calo, 10º clasificado. O encontro comezará ás 7:30 da tarde.